Onde viven mellor as mascotas, nun piso ou nunha casa. Moitos donos viven con elas en edificios, pero moitas outras optan por deixalas ao aire libre. Un debate dende hai anos sobre como debemos coidar mellor os nosos animais de compañía. Vivir nun piso é un factor que bota atrás a moitas persoas á hora de ter unha mascota. Os cans, animal de compañía por excelencia, levan anos no foco ante esta situación. Moitos donos de mascotas rexeitan metelos nun piso polos posibles desperfectos que pode ocasionar e por non ser ademais o seu hábitat natural. Non sei, mellor está nunha casa. Nós agora vivimos nunha casa, pero vivimos nun piso e tiñamos cans. Que pasa? Que hai unha responsabilidade máis grande, hai que baixalos máis, nunha casa, se tes sorte, están libres, están moito máis contentos, teñen estímulos, teñen paxaros nun piso, pois, se os coidas, se os baixas, mal non están, pero penso que mellor estarán nunha casa. Eu creo que o can tiñan que estar nunha casa que ten horta, é correcto ter can, pero eu creo que nos pisos os cans non están no seu hábitat normal, aunque os sacan, pero sácanos moi pouco. Quenes conviven cun can nun apartamento deben, ou canto menos deberían, pasealo frecuentemente por necesidade do animal, aínda que non todo o mundo o faga. Iso, se o baixas, as veces que o tes que baixar, está ben coidadiño, non debería por que estar mal tampouco. Si sácanos un cuarto de hora, pero penso que non debía de estar, e menos os que teñen 4 ou 5. Aínda así, hai quen ante estes comportamentos apunta máis aos donos e non aos animais. Bueno, yo creo que puede vivir igual de bien en un piso, en una casa, si se saca y se hace ejercicio con él y se trata, pues, de activarlo. Dependerá, creo, de la raza que sea, si es más grande, más pequeñito, más activo, menos activo. Yo pienso que no será un problema.